O deputado provincial responsable da área de asistencia aos concellos, José Manuel Laje, mantivo esta mañá unha xuntanza co alcalde de Boiro para analizar as necesidades do concello durante esta crise sanitaria. O municipio Barbanzán recibirá 300.000 euros adicionais no marco do Plan Único para o reforzo de determinados servizos sociais como o de asistencia no fogar. Esos 300.000 euros van a ser adicados aos servizos sociais, a cubrir o incremento da demanda do servicio de axuda no fogar, a compra de EPIs, a millora, en definitiva, da política social que se fai no Concello, pois vemos que os fondos que destina a Diputación están utilizándose ben, que son útiles e que, desde logo, cumplen o fin para o cal aprobamos un contingente tan relevante de recursos. É dicir, 19 millóns de euros é unha cantidade importante que os concellos agradecen. Tamén se destinará unha partida para acometer un proxecto de accesibilidade que mellorará infraestructuras municipais en 4 parroquias do municipio. No caso de Boiro, é un apemento da Rúa Nova, despois Beira Rúas no Coído e Changuiña, moi necesitadas, a verdade que é unha obra moi demandada pola seguridade dos peóns, é unha zona moi complicada. Hai o acceso ao CIP de Escarabote, outra demanda moi grande do tema no colexio. Tamén hai un acceso na rúa lateral á avenida de Barraña, tamén unha demanda tamén moi grande. Hai tamén a reparación carril bici na praia de Barraña, que se encontra moi mal estado. Hai reparación do rueiro da plaza do Lorcho, tamén que está en moi mal estado, un rueiro que hai ali preto. Hai un pavimento en Alagoa, hai un estacionamento no CIP da Banqueiro, tamén moi demandado, tamén polo tema de seguridade, para o tema dos críos. E depois tamén hai un camiño riobreiro ata a Boliña. Esta axuda adicional enmarcase nunha achega extraordinaria que vende a aprobar a Deputación por máis de 19 millóns de euros en toda a provincia. As contías das que se beneficiarán os concellos do Barbanza ascenden en total a 2,2 millóns de euros.